Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Anxo Núñez, primeiro teniente alcalde e portavoz do BNG no Concello de Outes. Moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite, encantado de estar aquí. Bueno, estábamos falando de que o KIRS fixo bastante dano. Como está vendo a xestión que está facendo o goberno e os gobernos, o estatal e o autonómico no desastre e na traxedia de Valencia principalmente? Ben, bueno, efectivamente o temporal que no noso Concello pois deixou unha pegada importante, sobre todo en infraestructuras públicas, como ben foi o colexio de Outes ou ben o parque, diversos zonas do Paseo Fluvial e o parque de Vista Alegre, non? Pero non é nada comparable coa desastre de Valencia e, dende logo, é unha situación na que non me gustaría ver nin de lonxe o meu Concello, e vai a miña solidariedade e a solidariedade de todo o goberno municipal e do pobo de Outes de cara aos afectados de Valencia, non? A xestión nunha situación tan catastrófica eu entendo que ten que ser moi complicada, si ben é certo que eu penso que o máis desastroso da xestión que se fixo naquel momento foi non dar as alertas no momento inicial, non? Evidentemente, unha vez hai catástrofes medioambientais, hai que responder, leva días responder e, sobre todo, cando vemos ese alcance de desastre, non? Pero, bueno, eu vexo que é unha situación complicada e o gallá, polo ben da cidadanía que ali vive, pois que os distintos gobernos poñen todo o seu esforzo a funcionar, e parece que últimamente, polo menos nos últimos días, xa se está vendo moita máis acción sobre o terreo, porque nos chega, pois o gallá que poidan sair os cidadáns de Valencia adiante e sacar adiante os seus povos. Pois, se lle parece, señor Núñez, intentamos facer unha fotografía a día de hoxe, a estas horas da tarde, do Concello de Outes. Que balance facemos desta ano e casi uns 6 meses, 7, 8, 9 meses? Eu penso que é un balance bo. É certo que na administración local, sobre todo cando é un concello tan pequeno como o Concello de Outes, pois é moi difícil sacar adiante todo o proxecto que pode ter un goberno posto a limitación dos recursos, non? Outes é un concello moi avellentado, cunha poboación moi pequena e moito territorio, moitas infraestructuras as que atender, e, efectivamente, os recursos son moi insuficientes para levar adiante proxectos que, ás veces, o que son necesarios para mellorar o pobo. Pero, ainda así, o goberno está facendo esforzos moi grandes para intentar chegar á cidadanía e intentar dar solucións aos problemas de fondo que ten o Concello. Como decía, o que eu percibo, e eu penso que tamén o percibe a veciñanza de Outes en xeral, é que se están dando pasos en seguro para solucionar esos problemas, que o gallá se vayan visibilizando cada vez máis nos vindeiros anos, non? Refírome a moitas cousas, é certo que xa hai algunhas que se viñan tomando nos últimos anos no goberno anterior, como foi a posta en marcha da Escola Infantil Municipal, pero que a día de hoxe tamén implica un compromiso que este goberno mantén e quere afianzar, desdoblando a Escola Infantil Municipal, e o que supón, aínda que a Xunta di que as escolas infantiles municipais son gratuitas grazas á Xunta, o Concello está investindo máis de 70.000 euros ao ano para manter un servizo que nós consideramos fundamental para sentar poboación e xerar oportunidades de emprego tamén no noso Concello, non? Pero tamén estamos conseguindo acordos con outras administracións, como é o caso da Deputación da Coruña, en obras que son moi importantes para humanizar os centros urbanos, como é o caso da Rúa da Vila. Conseguimos un acordo coa Deputación da Coruña de máis de 300.000 euros para humanizar unha das rúas principais do casco urbano da Serra, e seguimos traballando con outras administracións tamén para conseguir, ou desexamos conseguir tamén con outras administracións, o gallá se porten igual de ben que a Deputación, para conseguir outras actuacións, non? É certo que hai infraestructuras que moitas veces definen moito a calidade de vida dun concello, pero non esas infraestructuras teñen por que ser do concello. E é o caso, por exemplo, da C550, que é unha estrada, a estrada xeral, que é da Xunta, non? Nós, dende o BNG, xa levábamos moitos anos demandando
que a Xunta executara 1.400.000 euros de investimento para o arranxo e a humanización da Avenida de Fisterra, e de momento seguimos agardando por ese investimento que é moi necesario para mellorar a seguridade vial e mellorar tamén o casco urbano da Serra de Outes. Nós, como goberno, tivemos diversas reunións coa conselleira competente na materia e tamén coa Axencia Galega de Infraestructuras. Estivemos aí negociando e desexamos obter resposta próximamente e esperemos que favorable a unha mellora neste sentido e noutros. Tamén lle propusemos fai pouco ao director da Axencia Galega de Infraestructuras, por exemplo, un proxecto que nos entenderíamos que melloraría moitísimo a seguridade vial na C550 unindo a Serra de Outes con Cruceiro de Ró e posteriormente co Freixo a través dun sendeiro ciclable e peonil. Hai moitas cousas, como dicía, que dependen de outras administracións, pero este goberno está facendo un esforzo moi importante para intentar conseguir acordos. Como están as parroquias e os núcleos? A nivel de servicios, a nivel de limpeza, a nivel de alumeado, que lle faltan saneamento, e abastecemento de auga, lóxicamente. Ben, eu penso que nos últimos anos fixose un progreso, entre outras con un investimento de máis de 300.000 euros para poñer en funcionamento a EDAR principal, que vertebra os núcleos do Freixo, Cruceiro de Ró e Outes, máis tamén outras pequenas depuradoras que se puseron en marcha. Eu penso que nos seguintes anos imos a continuar con ese compromiso, ao mesmo tempo que se están facendo obras nas diferentes parroquias, non só nos núcleos urbanos, sino tamén nas aldeas, nos lugares, pero que son obras máis completas do que viña facendo os gobernos anteriores do Partido Popular. Son obras que contemplan unha canalización de pluviais, que contemplan, nos casos onde é posible, a canalización do saneamento, ainda que sexa unha preinstalación a esperar por unha futura dotación dese servicio nesa zona, e, como decía, estáse progresando. Efectivamente, nós entendemos ou temos unha visión distinta que tiña o Partido Popular, que é facer obras máis completas, mellores, no sentido de que non ten sentido pavimentar un lugar e non canalizar as pluviais, porque entendemos que sería un remendo. Nós queremos facer obras máis completas, iso implica, ás veces, tardar máis tempo en chegar a todos os lugares, pero sí que unha vez que chega esa acción do goberno, chega de unha maneira máis definitiva. Donde partiu o problema que empezou a mediados de mes pasado e que levou a que houbera afectados contaminados pola auga e que se levantou hai unha semana de días esta restricción, Ben, é certo que os veciños de Outes tivemos a mala sorte de sufrir, como dicía ao comezo da entrevista, os efectos do temporal Kirk, non só en infraestructuras de acceso físicas, sino tamén nun servizo tan fundamental como é o consumo da auga potable. A traída municipal veuse afectada efectivamente por unha alta turbidez causada polas fortes choivas, e iso conlevou a que o cloro non dera abasto a esta situación. Por lo tanto, houbo contaminación o primeiro día. No momento no que o Concello recibeu aviso do Centro de Saúde, e isto é moi importante, de unha detección de moitos casos de gastroenterite, decide tomar acción e xa prohibimos nese primeiro momento o consumo da auga de xeito cautelar. Isto é algo moi importante, porque nós entendíamos que se realmente había un problema de saúde, o goberno ten que tomar papéis no asunto e tiña que tomar non unha recomendación, como se pode facer noutros casos, sino ir a posición máis garantista coa saúde dos veciños, que era prohibir o consumo da auga. E así o fixemos. No primeiro día xa, dali a unha hora, eu penso que xa estaba anunciado públicamente a prohibición da auga, tanto por redes sociais como por megafonía a través da Policía Local, e informouse en todo momento toda a información que nos permitía a Consellería de Sanidade trasladar á veciñanza, e tomáronse moitas medidas, entre elas a limpieza e desinfección dos tanques das etaps, para poder eliminar e deixar restablecido o máis pronto posible, como así foi, o consumo de auga. Pois iso veu derivado, como dicía, dunha contaminación microbiolóxica de coliformes. No SINAC poderánse ver na sí que o SINAC corrisa, e isto é moi importante, que corrisa
o SINAC é o Sistema de Información Nacional de Augas de Consumo e leva moitos meses sin publicar realmente correctamente as analíticas, bueno, pois estarán aí disponibles para que vexa toda a veciñanza, pero quero dicir que xa no segundo día esa contaminación microbiolóxica, porque se foron facendo analíticas todos os días dende que se detectou ese problema, xa non daba contaminación microbiolóxica, pero a Consellería de Sanidade tiña que asegurarse de que non houbera tampouco presencia de outros factores incluso víricos presentes na auga, non? A día de hoxe, como decía, o Concello fixo un esforzo moi grande en deixar o sistema restablecido e a auga está nun estado óptimo para o consumo humano. Como estamos de orzamentos? E que foto fai da situación de caixa, débedas, investimentos? Ben, eu penso que esta é sempre unha cuestión complicada e complexa e podría levar moito tempo falar dela. No caso de Outes, por sorte, a débeda como tal non existe. Non existe débeda a entidades bancarias, sí que existe débeda a outras administracións, que de feito vais empezar a pagar agora a Diputación da Coruña unha débeda de preto de €500.000 que asumiu o goberno do Partido Popular no 2015, pero bueno, o que é débeda bancaria non existe. É certo que aí atrás o Concello de Outes pois tivo unha etapa onde había un atraso de pago a proveedores, sigue existindo, pero principalmente non con proveedores pequenos, sino sobre todo coas eléctricas, e por unha cuestión de discrepancia co que se lle viña cobrando ao Concello. O Concello de Outes fixo unha auditoría nos últimos anos, fixo un contrato porque ata fai pouco había 300 suministros que eran contratos distintos de electricidade, como pode entender calquera, iso era un caos administrativo e de control do gasto, bueno, pero fixos un contrato único de todos os suministros eléctricos que ten o Concello, e a través desa auditoría pois detectouse que había moitas facturas que se emitían por parte, bueno, das proveedores enerxéticas que non se correspondían co que realmente nos deberían cobrar, non? Entón o Concello, por no seu momento, pausou, deixou de pagar esas facturas a esperas de regularizar esta situación coas compañías, e así o estamos facendo, pero o que ven sendo pago a proveedores, sobre todo proveedores pequenos, estamos axilizando moito, sobre todo no último ano fixose un traballo moi grande para deixar eso na mellor situación posible, e a día de hoxe o Concello está funcionando correctamente. É certo que nos orzamentos, como decía, os recursos son moi limitados, e sobre todo tamén porque vimos de moitos anos nos que non se actualizaron moitas cousas. Nos, cando entramos a gobernar, pois os prezos, por exemplo, de actividades públicas, actividades que ofrece o Concello, actividades culturais, pois estaban fixados case en pesetas, é dicir, viñan fixados do 2002. Como pode entender calquera cidadán, calquera veciño, pois os precios, os custos disparáronse moitísimo nos últimos 20 anos e non estaban moi desequilibrados. Siguen estando desequilibrados porque nós entendemos que os servizos públicos pois teñen que ser non teñen que ser rentables, sino que teñen que ser accesibles á cidadanía, pero tamén teñen que compensar en parte os gastos que se asumen, non? Para poder ofrecer uns servizos de maior calidade e tamén para poder intentar chegar a máis problemas a solucionar por parte do goberno. E en que franxa nos movemos de orzamentos? Alrededor dos €6 millóns. 6. Os do ano que ven están como están? Estamos traballando neles, é certo, Outes ten un goberno tripartito, pero iso non significa que nos levemos mal. De feito, todo o contrario, penso que o goberno de Outes demostrou no que vai de mandato que imos cun mesmo obxectivo, que estamos traballando con moi boa sintonía, preocupados principalmente non en loitas partidistas, sino preocupados principalmente en sacar as cousas adiante, o mellor que podemos. Efectivamente teremos erros e teremos que solucionar e mellorar en moitos aspectos, pero eu penso que en xeral esta unión está dando bons froitos e dará mellores froitos no futuro próximo, que eu penso que é o que nos compete e o que nos importa. Desenvolvemento económico, que haxa e o que se poida dende o punto de vista dos sectores productivos, pequeno comercio, chan industrial, que hai minuto de resultado dese posible o proxecto. Pois penso que veño nun momento á televisión, porque xusto fai unhas semanas, no pleno ordinario de outubro, pois vimos de aprobar inicial ou definitivamente, eso despois agora está nun proceso no que a Xunta ten que aprobar, sí, definitivamente o solo industrial,
pero Outes ata o momento non tiña, e non ten de momento solo industrial. Este goberno, en concreto o BNG, levamos moitos anos demandando, é certo, e así o dixemos tamén no pleno, que no mandato anterior tiñamos certas dúbidas coa legalidade do proxecto de solo industrial, pero a día de hoxe temos todos os informes que nos din que a mellor ubicación e o sentido común, sobre todo a sensatez, dinos que temos que apostar por este solo industrial, non? Outes ten moitas posibilidades económicas e nós queremos desenvolvelas e para iso fai falta pois este solo que vimos de aprobar, non? O que é unha pena, e isto sí que é importante porque na economía o tempo é un activo moi valioso. Por desgraza, dende que a Xustiza tirou abaixo o solo industrial que estaba previsto no XON, aprobado no 2011 polo Partido Popular, pois nesos anos de goberno do Partido Popular hasta o 2019 non se moveu unha xestión siquera para iniciar un novo trámite de solo industrial, non? A día de hoxe estamos nun punto moito máis avanzado, é un trámite que leva moito tempo, pero que nos próximos anos, se Dios quere, nos seguintes meses podemos xa contar con solo industrial para Outes e nos próximos anos, se hai iniciativa teñen datos de demanda con independencia, teñen datos de demanda empresarial das empresas que se queiran ou as que están asentadas queiran cambiar ou ampliar? Nós sabemos que hai necesidade, ou polo menos que houve nos últimos anos necesidade dese solo industrial. De feito, hai varias empresas de Outes que tiveron que ir a outros parques empresariais próximos, en algúns casos acabando as últimas parcelas do parque empresarial de Noia, non? Pero é certo que todo dependerá no momento no que se poña a disposición ese solo, pois da demanda que haxa nese momento para realmente urbanizar ou non a parcela. O máis importante é que imos ter na norma urbanística do Concello esa posibilidade para ter ese solo industrial. Donde iría? A ubicación na que se traballou é a xurisdicción, é xusto na saída do casco urbano da Serra, dirección Cruceiro de Ró, e ten unhas conexións moi boas, porque, efectivamente, tanto colle as carreteras da montaña da Deputación, como está a escasos minutos da variante que une Outes con Santiago, coa capital do país e co resto da comarca, non? E, polo tanto, nós entendemos que en xeral, calquera outra ubicación tamén podría ser boa, pero Outes en sí é un concello moi bo para calquer tipo de iniciativa económica, ben sexa industrial, ben sexa comercial, ou ben sexa incluso a promoción de vivendas, que o Gallá pois en algún momento se retome un poquinho esta actividade no Concello porque sí que hai unha escasez de vivendas, non? Sí, e ademais, bueno, nos últimos anos baixou bastante a poboación, non? Sí, viñase dando unha perda... Hacia onde marcha a xente? Pois principalmente cara a cidades, principalmente tamén, sobre todo nos anos da crise tamén había moita emigración cara fora de Galicia e cara fora do Estado español, non? Pero, claro, isto débese a que non houbo realmente un impulso para xerar iniciativa económica. Por non había nin siquiera un asente de desenvolvemento local no Concello, até fai pouco, non? Agora mesmo temos, por sorte, unha axencia de desenvolvemento local que está traballando moi ben. Estamos vendo no último ano, por exemplo, que varias iniciativas comerciais están nacendo no noso Concello. Iso sempre é un motivo de ledicia nun Concello que ata fai pouco pois perdíamos 100 habitantes ao ano, non? Na última década perdemos 1000 habitantes. Pasamos de 7000 a 6100 escasos, non? E é certo que nos últimos anos, pois, sobre todo na pandemia, vemos como se estabiliza a poboación. E o Gallá, pois, sigamos nesa tendencia. Dende logo, o Concello agora mesmo está tomando iniciativas para promover o comercio local, para promover a iniciativa empresarial e económica no Concello, que efectivamente, cos recursos limitados, non podemos facer milagres, o Gallá puidéramos, pero polo menos estáse facendo algo. E iso é algo que cabe salientar e que cabe destacar, non? Ben sexa a través das iniciativas que falábamos, ou ben sexa, pois, por exemplo, das áreas que leva o meu partido, ou que levo neste caso a miña persoa, como cultura, que tamén axuda a dinamizar un concello e que tamén axuda a traer atención a Outes como un concello vivo, como un concello dinámico que ten actividades e que ten interés para, por exemplo, xerar proxectos de vida aquí. Hai un proxecto forestal que sí que me chamou a atención, que é a Sofor de Cuns, non?
bueno, para un concello eminentemente rural como é Outes, isto é unha boa iniciativa, non? Sí, é certo que a Sofor nos últimos anos leva un proceso un pouco máis calmo que dende o comezo, pero sí que Outes ten un potencial moi grande madeireiro, como ben atestiguou o noso pasado. A Serra de Outes, o nome non ven dunha serra montañosa porque non estamos precisamente nun val, sino dos aserradeiros que ali se concentraban, e non somos o berce de Carpintería de Ribeira. E neste sentido tamén me gustaría destacar outra cuestión. Outes ven de conseguir, fai pouco, un apoio do GALP para un proxecto moi interesante no Astaleiro, no Museo de Carpintería de Ribeira de Broña, onde imos a facer unha formación, vai comezar este sábado precisamente, unha formación de Carpintería de Ribeira nun proxecto que se vai desenvolver ao longo dos seguintes 2 anos e medio, no que imos a recuperar unha embarcación tradicional exclusiva de Outes, que era o San Cosmeiro. O San Cosmeiro non é só un sombreiro, sino que en Outes tiñamos un barco cunha fasquía propia, e imos a recuperalo a través deste proxecto que non só é unha cuestión cultural e de patrimonio inmaterial, non, dese coñecemento da Carpintería de Ribeira, sino que tamén pode axudar a xente que vai a participar aquí neste proxecto, ou a xente que despois poderá acceder a estas ensinanzas a través dos vídeos que se publicarán, pois dun coñecemento do traballo da madeira que poida xerar outras iniciativas empresariais a este respecto, non? Outes ten, pois eso, un potencial madeireiro que nos encantaría ver desenvolvernos nos seguintes anos. Claro, o que pasa que ademais a Soforo que veñen a dar é digamos que unha saída ao minifundio, aos pouquiños metros cuadrados ou aos ferrados de terreo que é imposible xestionar eso desde o punto de vista dos propietarios individualmente. Entón, o que hai é que xuntar, facer unha sociedade e que esa sociedade sexa xestionada desde o punto de vista profesional e que a cada un lle toquen as súas, digamos que accións ou participacións, non? E que eso sexa rentable. Claro, é que o ideal, sobre todo cando se fala a día de hoxe da economía forestal, pois o que se busca é unha concentración moito maior do que permite o minifundio actual no Monte Galego e en concreto no Monte de Outes, non? Nós non temos a sorte, ao mellor, de ter tantas mancomunidades como hai noutros concellos da ría. Por exemplo, eu penso que a mancomunidade de Baroña é todo un referente na xestión forestal e na xeración de valor engadido, pero o Sofor de Cunos, dende logo, o gallá que nos vindeiros anos pois vaya dando froitos e que sexa tamén un referente neste sentido. Como se están apuntando iniciativas para a segunda gala do deporte? Eu penso que ben, o Concello de Deportes leva meses traballando neste sentido, dende logo, tanto no deporte como na cultura, como en xeral todas as áreas do Concello, agora mesmo está se dando un pulo moi grande á vida asociativa do Concello, e estamos dando un apoio moi grande, non? Nos, xa só en subvencións, no apoio tamén material, que non se pode cuantificar económicamente, pero sí no apoio logístico, apoio de axudas a hora de desenvolver eventos, pois o Concello está dando un esforzo grande co tecido asociativo para dinamizar, pois o que dicía, a vida da veciñanza e axudar a que haxa máis oportunidades pois de entretenimento, de deporte, de cultura, de coñecemento en xeral. Será nas Navidades, prácticamente, o día 20 do mes que ven, non? Sí, a Gala do Deporte vai ser agora no Nadal, o 20 de decembro. En xeral temos unha programación de Nadal interesante. Como dicía, tamén vai axudar a dinamizar o comercio local, este tipo de iniciativas. Vai comezar agora nas seguintes semanas. Se lle parece que estamos xa ao final do tempo, que se nos foi, remate con isto, con Nadal, faga unha promoción turística para toda a audiencia de Canarias Baixas, porque temos que porque debemos de ir a Outes, aínda que a parte da gala, o resto. Sí. A pasar unhas horas ou uns días ali. Ben, en Outes temos 1000 motivos para vir e disfrutar, temos un concello con as paisaxes fermosísimas, con un patrimonio moi interesante descoñecido, por iso tamén facemos as andainas de patrimonio, pero agora no inmediato, non, pois temos, por exemplo, o concurso de tapas en Outes de Tapas, que vai dar comezo nestas semanas de novembro, na que poderemos desgustar a gastronomía local e a hostelería local, e igual cunha programación de Nadal e unha decoración achegada á cidadanía, sostible e moi atractiva para visitantes e veciños, para poder disfrutar, consumir no comercio local e disfrutar do noso concello. Anxo Núñez, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. O placer foi meu de estar aquí, moitísimas grazas. Bueno, pois hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite. Igualmente.
Isto foi todo o que nos deu de sí esta edición, esta semana, con Anxo Núñez, primeiro tenente alcalde do Concello de Outes, con Fernando Pérez, portavoz do Partido Popular no Concello de Caldas de Reis, e con José Antonio Otero, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Obrabe. A semana que ven, máis e mellor se é posible, moitas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos, gracias, adiós.